Bueno, pois arrincamos a segunda das conversas ou de encontros que estamos mantendo dende a sección de Artes Visuais do Consello da Cultura Galega arredor da celebración dos 30 anos da creación da Facultade de Belas Artes en Pontevedra, non? Se a primeira das charlas pois centrouse na faceta dos docentes, non? Pois a segunda, lóxicamente, pois tiña e ten que centrarse noutra parte importante do proceso educativo que sempre conleva unha facultade, non? Que é a parte dos alumnos, non? Baixo o título de alumnado, aprendizaxes e realidades, o meu propósito é doble con este encontro, non? Por un lado, pois recordar ou analizar ou falar sobre o que significou para 3 xa exalumnos e agora artistas pois o paso pola Facultade de Belas Artes de Pontevedra, e a outra parte, que un pouco a das realidades, digamos, é o que supón ese salto ao baleiro, que é saír dunha facultade, enfrontarse ao mundo real, é un mundo tan particular, non? E cunhas connotacións tan singulares como pode ser o ámbito artístico, non? Para facer este percorrido por este dobre itinerario, pois tiven a honra e o prazer de convidar a 3 creadores, a 3 artistas, tamén podo decir que a 3 vos amigos, como Amaya González Reyes, Rosendo Cid e Basilisa Fiestas, non? O primeiro que quero é agradecervos moitísimo que quixerades participar e formar parte un pouco destas celebracións, non? Entón, o primeiro que quero facer é agradecervos moito que quixerades implicarvos nesta conversa, non? E o seguinte que quero facer é presentarvos, bueno, máis que presentarvos un pouco, localizarvos dentro do que imos a falar, non? Tedes xa uns currículos longuísimos, tanto de exposicións, como de publicacións, como de participación en diferentes proxectos. Eso penso que sería moi longo de presentar aquí, pero sí que dar 2 ou 3 pinceladas, nunca mellor dito, un pouco da vosa formación e do voso traballo, non? Comezo por Amaya, é doutora en Estudos Literarios pola Universidade de Vigo, é licenciada en Belas Artes nas especialidades de Escultura e Pintura, non? Unha formación que realizou entre o ano 1998 e ano 2003, o que é un pouco a carreira, logo especializouse en pintura no 2004 e fixo o doutorado, non? Traballa como artista plástica e visual, bueno, que comentaba, ten cantidade de estancias e de traballos en diferentes centros museísticos, tanto de Galicia como de fora da comunidade, e actualmente tamén imparte docencia na propia facultade. Rosendo Cid licenciouse en 1999, fixo o doutoramento, é artista e escritor, traballa varios medios como a fotografía, o collage, a escultura ou o debuxo. Traballa tamén moito o tema textual, os textos son parte fundamental do seu traballo, comisariou exposicións e ven expoñendo de xeito regular dende o ano 2000, non? Basilisa Fiestras licenciouse no 2008, é doutora en Belas Artes con premio extraordinario e mención internacional pola Universidade de Vigo. Ampliou a súa formación tamén cun máster de arte e museoloxía na Universidade de Santiago de Compostela. Bueno, tamén xa ten un longo currículum en canto a participación en exposicións colectivas e individuais,
diferentes premios e actualmente tamén interésame moito a súa presencia aquí porque tamén é profesora na Facultade de Belas Artes en Pontevedra, non? Entón, bueno, pois eu estou, o que comentaba ao principio, moi contento de que quixerades participar porque, bueno, coñezo vos os tres, sei que estades facendo un traballo moi bo en canto ao tema creativo e, bueno, pois eso penso que nos pode servir para falar tanto dese pasado tan ligado á facultade como o momento actual, o momento creativo, non? A parte, bueno, pois os tres estades participando desa exposición no CEGAC, que un pouco tamén é un pouco a plasmación física do traballo de diferentes creadores que saíron da facultade e un pouco a que volveremos un pouco ao final desta conversa. Bueno, xa vos dou por presentados e, bueno, ahora vamos facer unha pirueta e imos dar un salto no tempo, porque o primeiro que me gustaría é que me un pouco, bueno, comentedes o porqué da vosa decisión de estudiar Belas Artes e cales foron un pouco aquelas motivacións que os levaron a estudar na Facultade de Pontevedra. Estamos por Amalla, por exemplo. Vale. Pois a realidade é que eu, cando comecei a estudar, estaba nesa época adolescente na que non sabes ben o que queres, pero había o que me gustaba e tiña claro que quería facer ou Belas Artes ou Filoloxía, porque gustábame pintar e gustábame ler. Entón, as miñas alternativas eran un pouco iso, escollín Belas Artes, rematei facendo o doutoramento en Filoloxía, non? É curioso. Pero foi un pouco casual, foi un pouco, pois eso, deixarte levar por aquilo que te gusta e ao final, pois entrei porque pintaba e levaba pintando desde pequena, pero agora deixei de pintar. O sea, é curioso que descubrín dentro, pois, outro mundo e outras posibilidades e casi que quedei fascinada aí, non? Pero non sei. Rosendo? Ben, pois mira, pois o que comentaba a Malla tamén, pois eu penso que é unha decisión máis vocacional por gusto que por outro tema. Eu, no meu caso, xa hai bastante tempo, pero bueno, me acordo que nese momento o mellor tamén plantexaba facer arquitectura, algunha outra carreira, en principio con máis saída, pero bueno, xa digo, é unha cuestión como lle pasa a Malla e outra xente máis vocacional ou por gusto ou porque xa pintas, debuxas, sin saber moi ben a onde vas a chegar, porque en realidad eu entrei con 19, 20 anos non na facultade, pero xa digo, é unha decisión basicamente vocacional sin saber exactamente cal vai ser o futuro desa decisión. O sea, se pode resumir así. Basilisa? Pois a verdade é que me uno nos comentarios porque dende que era pequena encantábame debuxar e construir, facer, crear, no? Coas miñas propias mans. Sentía bastante satisfacción por todo o creativo e artístico. Entonces, tamén iba a clases de pintura, de feito entrei pintora ao 100% na facultade e como lle pasou a Malla, esa idea mudou completamente a especialidade fixena en debuxo e ao final matriculei a tesis en escultura e co que me sinto máis cómoda, non? Pero, bueno, sempre tive esa necesidade, non? De facer esa satisfacción de facer as cousas por min e de crear. Non sei se tedes, porque, bueno, é un momento importante para todos nós, non? O momento de chegar a unha facultade, non? Esa primeira impresión que te levas cando entras pois eso nun centro de estudo xa superior, que un pouco te leva, bueno, a iniciar outro camiño na túa vida. Non sei se cal é o voso recordo dese primeiro encontro coa facultade. Malla?
Eu, en realidade, o que lembro é a enerxía que latexaba, non? Había como unha enerxía dentro, había cousas que se movían, cousas que pasaban, e estabas como, non sei, atento a que a que vai pasar, non coñecías case nada, non? Estabas como coitadiño de ti, que chegas aí pequecho e sen saber moi ben o que hai. Vías que pasaban cousas, que, bueno, había unha actividade moi dinámica. Lémbrome un pouco desa sensación, non? Desa voráxine así de enerxías que latexaba, que, por exemplo, agora mesmo, coa situación que temos, pois completamente diferente, non? Entras como, ai, meu Deus, o que isto foi. Pero, bueno, non a situación. Eu o que lembro é sobre todo esa intensidade, non? Ese... E Rosendo? Sí, pois, bueno, eu a verdade é que a miña primeira relación coa facultade foi moi surrealista, porque o ano que eu entrei coincidiu exactamente cando era o cambio de edificio, cando era o edificio novo. Por tanto, hubo moitos retrasos á hora de chegar a ese edificio. De feito, se mal non recordo, comezamos o curso en xaneiro. É dicir, durante 3 meses estuvimos pendentes de a ver que pasaba co novo edificio, porque había retrasos, houve folgas. Recordo de estar nunha reunión na actual biblioteca que estaba baleira, había cables polo aire, quero dicir, foi moi surrealista. Entón, ese primeiro ano, tanto para a miña promoción, incluso para as posteriores, e incluso para o profesorado, foi moi extraño ese primeiro ano. Pero sí, a partir de que eso xa se traspasou, si estou de acordo con Amaya, que, bueno, estás nunha idade que toda hai moita enerxía e moitas ganas de facer e, sobre todo, de absorber cousas, non? Porque cando entras nunha facultade ou en calquer sitio así que vas a aprender, entre comillas, arte, ten que haber esas enerxías, esas sinerxias, senón non. Pero xa digo, o meu primeiro contacto coa facultade, nese sentido, foi moi surrealista. Bueno, se pode resumir así, podía avanzar máis, pero, bueno, máis ou menos esa foi a impresión, moi extraña, moi extraña. De Basilisa? Nada, eu empecé no 2003 e xa estaba todo colocado, entonces foi fascinante, o sea, ter un taller de cerámica, outro de madeira, outro de ferro, as aulas cos ordenadores, cos Macs, que eu ainda non conocía ni siquiera, nunca vira un ordenador Mac, o sea, de infinidade de posibilidades, non? De estar asombrada de todo que os talleres, a infraestructura que xa tiña no 2003. E cales eran as vosas expectativas cando comenzachedes os estudios? É dicir, non sei se o mellor tiñades un pouco, pois eso, algunha previsión do que se podería aprender ali dentro, ou se supoño que eso, como xa me comentachedes algún de vos, que un pouco ibades pola pintura e logo todo iso mudou, pero, bueno, un pouco as expectativas a hora de arrincar a carreira de Belas Artes. Eu non tiña ningunha. O sea, non, penso que entrei un pouco eso, por intuición, e seguín facendo por intuición e por placer. Igual que non tiña expectativas de chegar a ser artista. Eso foi algo como que chegou e de repente pois foi dado un pouco polas inercias, non? Que iba seguindo un pouco, pero non había unha expectativa. Lembrome de, terás que estudiar oposicións despois, é un ano que estiven estudando oposicións así como porque era o que había que facer, non? Era como, tiña moitos amigos que tiñan claro que iban a rematar e estudiar a oposición. Eu non o tiña claro, pero, bueno, algo había que facer, entón estudaba, pero tampouco... Lembrome que chamáronme para unha convocatoria na que me apuntara para un taller con Gabriel Orozco, estaba no medio das oposicións e plantei as oposicións. O sea, realmente penso que de algún modo tiña claro, non? Pero non o pensaba, non
non fixaba unha meta, tipo, vou ser artista, vou traballar como artista, vou loitar por ser artista, non, era máis ben ir facendo, ir seguindo un pouco o ritmo que pedían as situacións. Ti, Rosendo? Non. Sí, bueno, pues un pouco parecido, sobre todo os comezos tan surrealistas e sobre todo tan precarios incluso na infraestructura da propia facultade, pero claro, plantexar, sí que me podía plantexar dedicarme a arte, o que pasa que claro, pensaba, bueno, son 5 anos, despois xa se irá vendo porque as circunstancias poden cambiar. De feito, como lle pasou a Malla, durante un tempo, bueno, sí, me presentei a oposicións, unhos anos estiven 7 ou 8 anos dando clase, bueno, de sustitucións polos institutos adiante, non? E despois as circunstancias igual se uniron para que volvera, como estou agora, dedicándome a tempo completo, como que en día, a arte, sendo autónomo, precisamente. Entón, pero isto eu penso que ven debido a que o tema de ser artista aquí e antes e agora e a ver que pasa no futuro sempre está relacionado con precariedade, é dicir, as expectativas que pode ter alguén que se quere dedicar a arte é unha carreira moi de fondo, polo tanto, as circunstancias que van sucedendo implican unha serie de presións a hora de que tú volvas por esa idea de ser artista, non? Porque realmente tamén meterse nunha facultade, hai xente que ao mellor ten claro que pode ir cara a docencia ou cara, eu que sei, pues, montar unha empresa de deseño, é dicir, hai bastantes facilidades para ir cara a un ou outro lado. Entón, en todo ese mejunje, como que quero decir, as expectativas ou a tes moi clara ou se non tes moitas posibilidades, pero dependendo das circunstancias que se vayan dando. No meu caso, se dieron unha serie de circunstancias, xa digo, acabei dando clase durante uns anos na secundaria e agora pois, estou a tempo completo, como quen dice, pero dunha maneira precaria, hai que decirlo, como calquer artista deste país, non? Que a situación para manter unha carreira artística é harto complicada, máis hoxe, pero máis como sempre. O sea, tampouco hai moito cambio ao respecto. Hai menos posibilidades, iso sí, pero a condición de precariedade para dedicarse a arte ven de largo. Entón, bueno, non sei, se quedo máis na resposta para non ser demasiado amplio. Basilisa? Pois é un pouco o mismo, comecei pois eso, empapándome de todas as disciplinas, de todo o que nos ensinaban e xa vería, non? Era como, bueno, hasta cuarto, quinto, a ver que pasa. De feito, fixen a tesis tiña moi claro que non ia facer o sea, que non era algo que tiña en mente facer a tesis doctoral. A carreira, os procesos que seguimos, os mestres, os docentes, todo xerou co final, pois eso, algo que eu era moi de traballar, de pois acabara facendo eso, unha investigación e que me gustara e que concluíra na tesis doctoral. Entonces, realmente o inicio non tivo nada que ver, o sea, coas expectativas mellor que eu tiña, que tampouco eran claras, pero sí, bueno, dende logo o de secundaria tamén era algo que, bueno, na miña casa era como, bueno, o final, acabar, vas facer o CAP, sí ou sí, como que yo debía, non? Entonces, ao final, fíxeno, pero, bueno, tampouco era con ningún tipo de intención de acabar e agora estou facendo sustitucións e, bueno, creo que hai máis pa diante falaremos da docencia. Bueno, me estades falando un pouco de expectativas a posteriori da facultade. Eu tamén vos quería preguntar un pouco, máis que expectativo, mellor, o que supuso ou se foi unha sorpresa o que vos atopachedes ali dentro. Non? Se mellor ibades a estudiar Belas Artes cunha idea un pouco mellor preconcibida ou, non sei, supoño que de descoñecemento mellor de todo que se podería aprender dentro, esa expectativa pois mudou logo ao toparse dentro da facultade e cruzando as diferentes asignaturas. No meu caso, sen dúbida. Sen dúbida que sorprendínme, maime, descubrín un
mundo totalmente novo. O sea, realmente tampouco me plantexara moito que era Belas Artes en sí antes de entrar, pero sí que tiña un descoñecemento pleno e absoluto do que era o arte contemporáneo. É dicir, penso que é algo que me sucedeu a mí e a maioría da xente, a non ser a que vivía nas cidades, non? Eu vivo nun pobo e a día de hoxe pasaron bastantes anos desde que rematei e segue sen haber unha programación de actividades relacionadas co contemporáneo se non é nas cidades, é dicir, non tes acceso a ese tipo de realidade, non? Entón, cando chegas á facultade coñeces unha realidade que é a que está sucedendo nese momento e coñeces as posibilidades. Para min foi maravilloso, pero, vamos, descubro un mundo novo, realmente, e apaixonante. Rosendo? Si eu, claro, eu no meu caso, daos conta que cando comecei a facultade estaba, non sei se leva 4 anos ou así, entón as expectativas, o sea, era un descoñecemento total que tampouco se sabía como iba a funcionar Belas Artes. Estaba todo comezando, tamén comezaba o CEGAC, entonces realmente estábamos a velas vir. Incluso o profesorado, pues, que ainda moito está ahora en activo, era un profesorado moi novo. É dicir, entonces digamos que todo estaba por facerse. Entonces as expectativas eran según se iban dando. Aquí en Galicia non había facultade, había poucas facultades en España, entonces a información que un podía ter de cara o que podías atopar ali nas facultades era unha incógnita. Quizáis debido a eso, pues todo resultaba positivo, incluso ainda que houbera unha certa precariedade e todo estuvera, bueno, pues un pouco facéndose, e quizáis eso tamén é unha cousa que quizáis agora non poda haber, que decir, agora hai máis coñecementos, o que comentaba Basilisa, que cando entrou xa estaban todos os talleres montados. Eu, bueno, non é unha anécdota, pero os primeiros anos da facultade, cando estaba eu, non había mestres de taller, é dicir, había unhas certas sinerxias que se daban, había que axudarse moito entre os compañeiros, entón todo era, digamos, sí, eu valoro como todo moi positivo a pesar das circunstancias. Entonces todo estaba por facerse, por lo tanto todo era novo, todo que viñera estaba ben, pero tamén, insisto, se non o dixen antes, claro, que tamén se estaban dando outras sinerxias en nos museos, centros de arte que non existían, a aparición do CEGAC, bueno, que lógicamente ahora tamén se cumplen 30 anos, ou non sei cantos anos xa fai do CEGAC, creo que é do ano 90, non? 92. Entón, bueno, nese sentido, sí, no 92. Entón, todo sumaba, o sea, non vías, ainda que houberas negativamente, pues, como estaba todo por facerse, pues, todo era interesante, vamos, eu sempre recordo moi ben esos anos da facultade. Ti, Basilisa? Pois sí que hubo un cambio de expectativas, porque, como decía, o sea, cando entramos, ao final entramos sempre pensando que ímos a aprender simplemente técnicas, non? Pois saber pintar con acrílico, con óleo, técnica, serigrafía, calquera, non? Entonces, a facultade o que fixo, o sea, os profesores que me impartiron a min docencia, cambiar ese chip, non? De que non só é aprender ese proceso, senón que tamén xerar ideas, un pouco, pois, esporte, non? Nesas pezas resultantes. Eso, xa desde casi os primeiros anos, xa era algo que estaba aí e que te forzaban. E claro, eso sí que foi así o máis, quizás, novo, no? Diferente, o que non me pensaba atopar, non unha carreira super academicista, senón ese proceso, darlle valor ao proceso e non tanto o resultado final, non? Bueno, agora que xa pasou un certo tempo dende que remataxe os tres os estudios ali na facultade, que é o que valorades ou ao que lle dades máis importancia daqueles anos, do aprendido aqueles anos? Pregunta difícil,
difícil. Non sei, eu en realidade, o sea, para min foi todo fantástico. O sea, penso que quedaría ali como estudiante toda a vida e seguiría sendo asumindo esa parte de irresponsabilidade que tiña, non? Nos vivíamos case ali, o sea, disfrutábamos do espazo, era o ter un taller e sobre todo ter con quen compartir os procesos de taller. Eso bótase moito en falta unha vez que estás na casa ti só e sen ter pois é unha dinámica continua de estar vendo o que está facendo outro, ese intercambio. Eu o que boto en falta sobre todo é o intercambio, porque quizáis é o máis difícil de conseguir. Aínda que falamos e temos moitos amigos artistas e encontrámonos de cando en vez, pero non é esa convivencia, non? Cos procesos dos outros e que os outros poidan interferir tamén nos teus, con alumnos semestres, o sea, daría un pouco mesmo, Sí. porque en realidade o intercambio era coa sociedade en xeral, non? Que estaba ali, entón, para mí eso era importante. Para ti, Rosendo, que valoras máis dese tempo vivido ali na facultade? Sí, o que de Amaya sempre o dixen eu daqueles anos, sobre todo a relación cos compañeiros, cos profesores e todas as sinerxias que se daban, sobre todo non é só de estar pendente ou saber o que fai o outro, os procesos, etc., sino tamén o intercambio propio de pois simplemente que alguén che fale de un cineasta ou dun artista que non coñeces ou che dice, mira, hai unha exposición en tal sitio, collemos o coche e vamos. É dicir, todo eso o que se valora máis en calquera, supoño que calquera facultade, porque logo a fin ao cabo, cando estás no teu propio taller, pois sí, a veces non che fai falta, porque é unha labor moi individual, pero esa relación que se dá a todos os niveis, tanto personal como profesional, cos compañeros, sempre direi que o que máis, sí, se bota en falta, evidentemente, porque estás todo o día, estás aí como unha esponxa dicindo, bueno, pois xa digo, alguén que che fala dun cineasta ou de calquera tipo de... Non ten que ser de arte, pode ser de música, pode ser de literatura ou pode ser de calquera outra cousa e que ti nunca coñecerías se non che falan del. E incluso as charlas na cafetería, eu pasaba moito tempo na cafetería ali falando con outros compañeiros ou visitando os talleres de pintura, escultura ou eso evidentemente esa, como decía Mal, esa irresponsabilidade, non, máis ben liberdade de poder estar as 24 horas do día, pois sí, dedicándote a absorber cousas que logo che valdrán ou non para os teus procesos artísticos, pero sí que fan un constructo que é moi importante a hora de elaborar despois un discurso propio. Sí, sin duda é o que máis se bota en falta tamén. Únome, totalmente de acordo. Esa relación cos compañeiros, intercambio, os seus erros que poden ser acertos para ti, os teus erros que poden ser acertos para outro compañeiro ou compañeira é o principal. Bueno, aparte das comodidades de ter un espacio con calefacción, con luz, con todo, non ter que pagalo e ter todo ao lado, o sea, a biblioteca que é increíble, que hai moitísima documentación e moi actualizada, os talleres, claro que botas en falta todo o contexto. O ecosistema, Eu digamos. faría, si outra vez a carreira tamén. Bueno, estabades falando tamén un pouco dos mestres, empezaron a asomar. Eu que, bueno, tamén dende fai moito tempo teño diferentes relacións, estou sempre un pouco relacionado coa facultade. A mí sempre me chamou a atención a especial relación que había entre os mestres e os alumnos, non? Que ia, pois, máis alá incluso do académico, non? Tiña o que parecía, dábame a sensación, non? Vendos un pouco dende fora, que todos vos considerabades artistas, non? Ombreiro con ombreiro, é dicir, non había diferencias, incluso pois habendo pois profesores cunha longa traxectoria e fama, non? Entón, a min eso sempre me gustou moitísimo da facultade, non? Esa relación un pouco de igualdade
que había entre alumnos e profesores, non? Como, que vos quería preguntar é como se armaba esa relación, non? Como se ia un pouco afianzando, non? Empezo por Basilisa, para non ter a malla sempre de primeira. Bueno, pois non me esperaba. Pois ao final por afinidades, no? Os temas que che iban sacando, no? Que che iban exigindo que tiveras algún planteamento sobre as túas pezas, pois facía que tiñas ao final máis relacións con uns que con outros, e que sí que pois ao final empezabas a investigar e vías que todos son artistas, todos dedícanse á creación tamén, a máis grande parte deles. Entonces, ao final era casi inevitable, non? Porque estábamos traballando todos nun único obxectivo, non? Que é a creación. Rosendo? Pois a verdade é que non estou moi seguro, o sea, que, eu supoño que depende máis que unha relación en un ámbito xeral, depende das persoas, ao fin e ao cabo os docentes son persoas tamén, obviamente, ainda que se van a poñer unha nota, pero non sei, depende das persoas, con algúns, pois si efectivamente pois tiñes unha relación máis de achegamento por ideas ou por, bueno, polo que fora. Pero, bueno, non sei se é general en todos os casos. Ao fin e ao cabo, bueno, sempre docente-alumno vai che poñer unha nota, entón sempre ten que haber unha distancia obvia. É verdade que nos primeiros anos hai máis distancia nese sentido, e despois, según van pasando os anos, porque xa sabes como, xa os coñeces un pouco como docentes, pero tamén como artistas. Entón se pode establecer algunha relación máis estreita, pero eso supoño que depende das persoas, pero tamén, claro, ser unha carreira que non é, vamos a decir, científica, vamos a decir, son ao final nos dedicamos a prácticas simbólicas, creativas, entonces non hai nada arreglado, nin hai un método concreto, nin hai unha tradición de alumno-profesor como pode haber noutras carreiras. Entón, seguramente por todas estas cousas é un pouco máis aberta a relación que poda haber entre profesor e alumno. Pero, bueno, xa digo que eso depende de cada carácter, de cada temperamento, de cada afinidade que se vaya establecendo aí. Maya? Pois eu estaba pensando que na realidade nos anos de estudante fun moi estudante, é dicir, non tiña relación cos mestres dese tipo. Para min eran mestres, e tiña moita relación co alumnado, pero sorprendíame en algún caso a relación que había en algún mestre e algún alumnado, tipo, pero eu non tiña esa capacidade, estaba como máis lonxe, non? Para min foi algo como que chegou despois, que co paso do tempo, quizáis no último ano de carreira, logo cando fixen o doutorado e así outra especialidade, pois xa me coñecían, xa sabían un pouco, eu tamén tiña outra sensación, o mellor ao falar con eles. Co tempo teño moi bons amigos e realmente estou encantada, sabes, de ser, pero recoñezo que en segundo de carreira tiven profesores que non entendían nada de nada de nada, tipo, de que está falando? Co tempo entendín cousas que estiveran, o sea, non tiña capacidade, nin eu estaba centrada un pouco nesa dinámica que se xeraba, non? Estaba como outra cousa. Entón, agora sí, agora son grandes amigos a grande maioría, pero foi cuestión de tempo. No meu caso non foi tan lineal, foi máis... Bueno, un pouco a última cuestión, así un pouco máis centrada na vosa etapa de estudos, pois é preguntarvos agora co paso do tempo, coa vosa experiencia lonxe da facultade e dentro do punto de vista creativo, que botades máis en falta nos estudos que se imparten na facultade? Empezou, bueno, sí, xa empecé a falar.
Ben, eu, al menos, claro, non sei agora que tipo de programacións hai, porque non estou tan achegado á facultade actual, pero no momento, naqueles anos, eu botaba en falta quizáis unha maior relación co exterior. Co exterior no sentido do mellor de galerías, museos, etc. Pero tamén, o mellor, non sei agora se iso é así ou non, o mellor unha relación máis estreita, por exemplo, entre a Facultade de Belas Artes e a Facultade de Historia en Santiago, que xa sei que son universidades distintas, e sei que puntualmente hai relacións, pero quizáis que houbera unha relación máis estreita, digamos que se abrira moito máis sí, ao exterior. Ao fin e ao cabo, ali a veces, a facultade, xa esta ou outra, estamos nunha especie de burbuxa, a veces, ainda que haxa necesidade de sair, pero que tamén a propia institución ou da facultade xenere tamén que efectivamente a veces pois viña xente a dar conferencias ou que sexa, non? Pero ou ao mellor asignaturas máis que seguramente agora hai máis relacionadas a saber como funciona pois directamente un museo ou unha galería de arte ou como se fai un dossier daquelas. Eu cando comezaba eu notaba esas carencias, xa digo, non sei agora, non? Pero sobre todo de eso das expectativas futuras, es decir, de que como é que funciona pois un mercado artístico, pois a nivel de galerías, xa digo, de museos, de todo o entramado que hai fora do que é o propio taller dun artista, que ao fin e ao cabo pois está o seu, pero despois hai que sair e hai que interaccionar de algún xeito. Quizáis esas son as máis, pero xa digo, agora actualmente non descoñezo que seguramente hai asignaturas máis vinculadas hacia esas liñas. Basilisa? Sí que hai, pero de todas formas creo que unha vinculación directa. Por exemplo, eu cando fixen a carreira aos 5 anos, participei na Bienal de Pontevedra, pero non participei, o sea, participei, digo, colaborei, non? Traballando para artistas, pois a min recordo que me tocara Mario Sagradini e quedara impresionadísima, non? Como traballaba no espacio. Entón, fomos os que quixemos colaborar o Museo ao Pazo da Cultura a montar, a axudar a montar as pezas. Esa experiencia, claro, e tendo honorarios, que é importante tamén, non era dunha forma solo voluntaria, senón que íbamos traballar e cobrábamos. Entón, esa relación directa co espacio, cos artistas, con traballar e con cobrar, creo que é algo que sí que se debería de xerar máis, non? Porque ao final é a nosa profesión, non? Entonces, xa crear esa idea de que vas traballar pero tamén tens que cobrar. Entonces, igual algunhas actividades, algunhas prácticas, algunhas experiencias dese tipo que se fomentaran máis que o que di Rosendo, contacto directo coas salidas. Amalia? Pois quizáis un pouco o mesmo, o sea, en realidade eu non botei en falta nada no momento, non? O que botas en falta é cando saes, daste conta de que tes determinadas carencias, de que non coñeces como funciona moito o sistema. Penso que agora sí que está máis actualizado. Eu lembrome de aínda fai pouco descubrir na biblioteca libros sobre a realidade pois burocrática do artista como tal, non? Con que epígrafe te das de alta, como tens que facer, o sea, ese tipo de cuestións máis xurídicas que en realidade pois están ali para que consultes, pero que no momento que sabes e tens que facer unha factura non sabes de por onde empezar. Pero tampouco penso que sexa o lugar, sabes? Penso que realmente son cousas que se poden aprender igual e que van mudando tamén co tempo, entón que non son imprescindibles. Eu non botei en falta nada como tal. Seguramente habería moito para botar, pero bueno, cada quen, non? Sí. Bota nas súas necesidades. Bueno, e ahora, bueno, un pouco como, non sei se curiosidade ou así, pero bueno, sí que, bueno, pareceme interesante, non? Que tanto ti, Amaya, como Basilisa estades impartindo clases
nesas mesmas aulas, non? Supoño que, bueno, evidentemente o paso do tempo e bueno, ir superando pois, bueno, situacións que nos vai dando a vida, pois nos pon en certos lugares, non? Pouco simplemente que nos comentedes que se sinte ahora estando do outro lado, digamos, da trincheira, non? Cales son as vosas sensacións, non? Amaya, por exemplo. Pues a mí encántame o sea, saber que estás aí con xente que está interesada en arte, estar compartindo iso e, bueno, en realidade disfruto un montón. Penso que é completamente diferente, non? Porque se o pensas desde o momento no que estás do outro lado, pois tampouco nunca pensei que chegaría a dar clase na facultade, non? Igual que non pensaba en ser artista, son cousas que van acontecendo un pouco, van xurdindo, e resulta curioso, non? Pois verte noutro lado e pensalo, e pensar, pois tamén nos alumnos eu sempre teño excesiva empatía polo alumnado, non? Sempre penso que realmente o alumnado está vivindo os seus anos universitarios. Realmente o que para ti agora é importantísimo era un pouco o que me sucedía a min, non? En segundo, que me estaban falando de cousas que eu estaba Sí. en outro mundo e non tiña esa sensación de intensidade que podes ter despois, non? Que podes reflexionar cun nivel de madurez completamente diferente. E claro, en xeral penso que somos alumnos pouco tempo, non? E moitas veces a aprendizaxe require pois máis tempo, procesos máis longos, non? Sí. Quizáis eso sí que o boto en falta, non? Porque coñecín 3 plans de estudos da facultade, como alumna e como docente. É curioso ver como foi mudando a onde chegamos, non? Como se foi reducindo o mellor o tempo que había para algunhas cousas, os espazos como mudaron, a posibilidade de habitar máis o espazo que nos, pois eso sí que o botarían porque comparo, non? Se estudias agora, si, empatizo co alumnado a ese nivel, porque non é o mesmo traballar e deixar ali os teus trastos e volver o día seguinte que ter que levar as cousas, que traballar cun computador, que antes non traballabas con computador, non? As dinámicas son completamente diferentes. Pero Pero bueno, non sempre mellores, polo que vexo. Polo que non. falábamos outro día na conversa dos profesores, lamentábanse moito de que os diferentes plans dos que falabas ti, que Sí. lonxe de mellorar, parecía que empobrecían a propia formación do alumnado, non? Menos tempo Sí. para eso, para impartir docencia, e que iso que non redundaba na mellora dos alumnos, non? Non penso que a ese nivel vivimos os bos anos, non? Tivemos moita sorte, pero bueno, é cuestión tamén de replantexar quizáis o propio sistema, non? No que estamos agora. A ver, Basilisa, que nos comentas da túa experiencia ahora como docente? Bueno, pois a verdad que maravillosa, porque acabo de, bueno, a plaza teño como profesora asociada, que non é quizás a millor opción, pero bueno, estou no departamento de escultura con dúas asignaturas que me encantan, que unha en primeiro de técnicas escultóricas, en terceiro de obxecto de espacio, e a verdad que disfruto moitísimo. Esa relación co alumno, aparte, pois, falar desde a propia experiencia, non? Pois non só a presentar un traballo escultórico, senón facer un dossier, facer unhas liñas de investigación, animalos a presentarse. Por exemplo, o ano pasado, unha das miñas alumnas, que agora que lle vou dirixir o TFG, presentou unha escultura de obxecto de espacio, estivo no concurso de Novos Valores e seleccionaron. Entonces é como unha satisfacción tremenda. E bueno, e seguir aprendendo, porque aparte xa non só eres tío docente, senón que
sí que es eso que falábamos ao principio, non? Que botamos de menos estar nese contexto de que flúen as ideas, que estás bueno, nun ambiente totalmente creativo a todas horas, pois é como volver a eso dende outra perspectiva, pero volver a eso. Entonces, Bueno, vamos a falar ahora un pouco do que significa ir da facultade, non? Como un pouco esa sensación de rematar os estudos e enfrontarse ao que hai ao exterior, non? Que supoño que será bueno, como nos pasa a todos os que rematamos unha carreira, pues, ese salto baleiro casi do descoñecido, non? Entón, bueno, Rosendo, se queres comezar ti. Pois, bueno, igual redunda no que xa comentamos nalgúnas cousas. Bueno, eu, no meu caso, acabei, claro, no 99, me licenciei e logo pois fixen o doutorado un pouco por saber, bueno, a ver que vai suceder agora. Entonces, bueno, o paso natural quizáis era o doutorado que ali fixen, 2 anos, e tamén un paso natural, como tamén se falou algo anteriormente, era facer o CAB e logo o millor, pois a posición, quer dizer, como falábamos antes, era as expectativas, nunca, aínda que estuveras claras, no, depende das estancias, pois iban dando. Entón, non sei, a verdade é que un pouco a las birras, a veces o digo así, pero realmente é así como son as cousas, non só pasan nesta carreira, quizás porque socialmente igual non está tan valorada de cara ao mundo laboral, ou é máis raro a ver que saídas ten a Belas Artes, quizás máis antes que agora, que igual está un pouco máis normalizado, pero o salto como desta outra carreira si é un baleiro, é dicir, bueno, a ver que pasa agora, a ver como, claro, neses momentos, se te queres dedicar ás artes plásticas, o mellor, se tes a sorte xa de ter unha galería, ou imagina, bueno, por decir algo, pero se non tes galería, non tes posibilidades de dedicarte profesionalmente, bueno, o paso é normal, é doutorado, oposicións, e buscar a vida, vamos, buscarte a vida basicamente, porque o mundo do arte, xa o dixen antes e se non o dixen, pois é un mundo moi precario que vivir do traballo artístico é moi complicado, tanto aquí en Galicia como no resto da xeografía española. Entonces, ese salto baleiro, penso que no caso das Belas Artes, ou al menos cando eu estiven, é moito máis abismo, é dicir, é moito máis quedas un pouco moito á expectativa, non? Aínda que tú teñas moitas ganas de ir por un camiño ou por outro, as dificultades son ás veces extremas, ás veces non, porque a veces tamén hai que ter sorte, non só o traballo propio que ti fagas, sino hai que ter sorte, estar a veces nos momentos axeitados ou presentarte a certames, etc. Entón, a idea de sair ese baleiro que hai diante de ti, de calquera alumno que acabe las artes, pois é grande, pero bueno, depende das expectativas de cada un. O mellor ten o camiño da docencia, pois aí podes ir perfectamente, ou montar unha empresa de deseño, ou non sei, pero ainda así a dificultade bueno, está intrínseca en todas as carreiras, porque hoxe hai que facer másters para todo e hai que facer que evidentemente canto máis formación haxa mellor, pero as expectativas sempre son complicadas, bueno, por non estenderme máis. Malla. Pois un pouco, como non tiña expectativas, o baleiro non foi tremendo, pero sí, penso que como sempre que rematas un proceso así, e dis, vale, agora que, non? É como... Pero no meu caso, pois seguín estudando, despois iba pois a presentarme a algún concurso, e entrei nunha voraxine de traballo que realmente non tiven moito tempo para parar, non? Para pensar nese baleiro realmente, nesa sensación de agora que. Si un pouco eso, foi así todo moi rápido para min, non? O sea, eu sempre digo que cheguei a artista moi pronto e moi sin pensalo, porque rematar a carreira, presenteime un par de concursos e seleccionáronme, e de aí foi como todo moi rápido, de repente estaba traballando cunha galería, tiña unha beca, tiña un non sei que, e foi todo como moi sen pensar,
e de repente dixen, ui, estoy en Arco, expoñendo, isto é un éxito, o sea, foi un pouco vertiginoso incluso. Entón, despois parei, Sí, sí, non? sí. Despois sí como que precisei eu esa parada para decir, vale, agora que? Pero antes, un pouco a miña dinámica foi presentarme a concursos, ir facendo cursos de cousiñas que me interesaban, ir facendo algún traballo, e iba así sen, bueno, realmente vivindo a arte unha temporada sen ningún tipo de precariedade, o que é sorprendente, non? Dicilo a día de hoxe. Pero tamén dedicábame dunha forma moi intensiva, bueno, sen pararme moito. Agora, pois, non sei, penso que todo mudou moito tamén, non? Pero que a sensación de baleiro é un pouco a mesma que cando Sí. cando rematas calquer cousa, o sea, é como ter un fillo, non? Acaba unha fase, entras noutra. Se non pensas moito, sigues. E sigues. Pero bueno. Basilisa, estábamos falando do momento de rematar a carreira, non? De sair da facultade e enfrontarse ao exterior, non? Como foi a túa De pánico. sensación dese momento crítico, digamos? Sí, o principio de pánico, de pensar, agora que fago? Pero bueno, como eso, despois vinculeime á investigación, centreime na tesis, tamén, pois, ao final, que eu sí que botei en falta saber facer unha factura, saber o que é autónomo, saber, bueno, un pouco como funciona intentar sobrevivir, no? Porque ao final non te podes dedicar solamente a expor, ni a facer obra, ni a vender todos os meses obra, porque hai que pagar autónomos todos os meses. Entón, ao final, facer un proxecto cultural, un proxecto talleres para museos. Entón, bueno, nada, de traballar, traballar e traballar, con medo, pero traballar. Falemos un pouco da visibilidade do arte. Non considerades que a formación e o sair de Belas Artes que lle dá máis importancia ou que axuda a conseguir esa maior presenza dentro do ámbito bueno, expositivo ou cultural? Rosendo? Ben, pois, bueno, a ver, digamos que históricamente, pois non todos o sea, non é obligatorio ter que pasar por Belas Artes, evidentemente, para dedicarse ás artes. Evidentemente, calquera cousa que sume que te axude a despois, digamos, a dedicarte a isto, evidentemente, non é importante, pero, a ver, a cuestión... Ahora me perdín. Que era o que preguntabas? Sobre a visibilidade, a Perdona, porque presencia do me quedei en artista. blanco. Perdona, que non te escoitei agora. Sobre que falábamos da visibilidade do artista na sociedade. Se o estar formado nas artes pues, axudaba a posicionarse dentro do ámbito artístico. Sí, que me quedei en branco, a veces me pasa, mellor. No, pois, no, o que che decía, o que vos decía, en realidade, claro, despois non tes o que é máis importante é ter ferramentas para ter visibilidade. É dicir, a facultade, como dicíamos antes, ou a partir de aí, si podes ter esas ferramentas que che poden axudar. Pero, bueno, non é só estar aí. É dicir, a visibilidade ven un pouco, pois, non sei, empezas a participar en certames, o que decía a Malla, ou concursos, ou se empezas a traballar cunha galería, ou a expoñer. En realidade, o que a visibilidade sempre son plataformas externas que non dependen a mellor dun mesmo. Entón, bueno, realmente son as mesmas que antes. Non sei se favorece máis que sexa licenciado en Belas Artes para vivir das artes plásticas. Non sei, supoño que haberá casos que sí. Eu iso non teño unha resposta moi clara ao respecto. É dicir, eu se pensara no meu caso, se non pasara pola Facultade de Belas Artes, onde estaría hoxe? Non o sei, evidentemente, porque é unha idea que non se pode chegar a saber como é, pero seguramente sería todo distinto xeito, pero no canto a
nese sentido de visibilizarse e poder traballar do que un fai, bueno, pois tampouco sei, non teño unha resposta clara a partir deso. Ti, Basilisa? Estou totalmente de acordo. Ao final, creo que non é para nada imprescindible, máis ben é o que fagas ti despois, unha vez saias de Belas Artes e sigues, pois eso, concursando, presentándote a certames. É certo que sí que estás empapado estás rodeado de moita xente, que decíamos, traballar na casa ao final, estamos coas nosas pezas, pero na facultade pois tes máis relacións, sí que pode ser pois, unha plataforma o millor para nun futuro colaborar con outros artistas, compañeiros e excompañeiros, pero non necesariamente vexo que sea prioritario ter a carreira. Amalia? Pois penso máis ou menos o mesmo. En realidade, a visibilidade hoxe en día xa é unha cuestión moi mediática, non? Dependemos bastante, pois eso, de canto estás aí, canto se comparten as túas imaxes, canto se visibiliza de forma xena a quen chegan, pero bueno, supoño que o que dicía Basilisa de ter unha serie de persoas ao redor e así nun momento dado sí que pode axudarte, pero imprescindible como tal non é. Agora, moi recomendable, sí, non? É unha guía, ao final se estamos buscando convocatorias en común, se estamos traballando nunha mesma línea, é como, digo, como axuda, non como guía entre compañeiros, futuras colaboracións, por eso digo nese aspecto. Para fortalecer Perdona, esa Amaya, que te corté. Non, pasa nada. non dicía, para fortalecer esa relación co ámbito artístico, non? Que cuestións pensades que servirían para mellorar ou para axudar para que sexa maior a presencia dos creadores dentro do tecido artístico galego e de fora, non? Xa temos que un pouco implicar a institucións, non? Quizás por apostar por crear espazos de traballo, potenciar certas dinámicas cos creadores en Galicia, non? Non sei un pouco a vosa idea sobre este asunto, porque eu sempre ensalzo, por exemplo, este organismo que dende a Xunta está traballando moi ben co cine galego, como é o Agadic. Eu sempre penso por que non dende a Xunta se crea unha plataforma que é o mesmo que se está facendo dentro do mundo do cine, se faga cos creadores visuais, non? Cos artistas plásticos. Se no cine está tendo tan bons resultados, pois porque non o mellor se tenta dende un organismo, dende unha institución, pois potenciar un pouco, tamén levar os nosos creadores fora de Galicia. Un exemplo que poño, non sei vos o mellor tedes algunha idea sobre este asunto. Para min é unha cuestión principalmente de educación, é dicir, é como as artes son algo secundario, non é algo importante. Cando ti estás facendo artes, non como un respeto. Falta educación en artes a ese nivel. No momento que, por exemplo, a diferencia co cine, que o cine adquire pois outra presencia ou outro disfrute, por así decilo, non? Ten outra relación co público. Sen embargo, a arte está moi lonxe do espectador. En realidade é un público moi especializado, non debería ser así, non? Porque deberíamos ter un acceso máis fácil, máis cercano, estar un pouco coñecer un pouco a arte, penso que desde máis cativos. Entón, se eso non se mantén ao longo do tempo, é moi difícil que esa realidade das artes teñan o peso que realmente deberían ter, desde o meu punto de vista. O sea, non, para mí non é tanto unha cuestión que tamén de apoio e de organismos, seno de cercanía, non? Esa cercanía penso que é imprescindible que se o, bueno, pois eso, deslocalizando das cidades, por exemplo, agora o CEGAC comeza un proxecto que me pareceu interesantísimo, educativo cos colexios, non? Ata o de agora, pois igual estaba máis limitado, pero está
agora coa vida online, non? Pois abrir unha convocatoria para que todos os colexios poidan contactar con eles para facer proxectos educativos de arte contemporáneo. E penso que ese tipo de actividades son imprescindibles, porque son as que realmente van a chegar primeiro os cativos, os colexios, a través da educación, aínda temos que saltar a barreira dos pais, non? De toda esa xente que aínda non ten un pouco esa de está facendo algo útil, non? Porque ao final eres o raro, eres o que estudia Belas Artes, e ti que pintas, e ti que fas, ese de que vive. Non, esa sensación así, non sei se no voso caso tamén acontece, pero eu a día de hoxe aínda encontro con ese tipo de situacións. Basilisa, con Rosendo, non igual. No, bueno, a raíz de algo que dixo Amaya, bueno, aparte de estar de acordo con as cousas que xa dixestes, no ámbito educativo, eu participei hai uns anos, cando existía o MACUF, que despois foi o MAC, nunha serie de obradoiros que os artistas podíamos dar en diferentes institutos de Galicia. Eso eu penso que, ao menos eu participei 2 anos. E claro, bueno, evidentemente eso desapareceu porque desapareceu o MAC, non? Que é unha institución que tamén facía, aparte deso, non? E de outras actividades pedagóxicas que facía ali na Coruña, a parte da colección e a parte das residencias artísticas, que algúns pasamos por ali. Claro, todas esas, xa non só dun punto de vista social que se considere máis ou mellor ou peor as belas artes, sino que xa as propias plataformas esas que nos visualizan, tanto desde un punto de vista educativo como despois xa da etapa adulta, non? Para entendernos, pois están desaparecendo, é dicir, se non hai lugares para facernos ver, pois non vamos a existir, é dicir, a eso se suma tamén, por exemplo, que nos últimos anos desaparecen galerías, evidentemente un artista, pois se non pode acceder a galerías, pois é máis difícil aínda que as redes sociais e todo, o sea, porque todo axuda, evidentemente, pero unha galería máis, non? Podes ir a unha feira, pois a Madrid ou noutro sitio. Ou, que sei eu, ou a desaparición de centros de arte, como antes decía o MAC, ou as programacións que se reducen, os presupostos, orzamentos, etc. Entonces, todo eso, si de repente antes non había, bueno, sí que había, pero igual non estaba xestionado como debería estar, desde políticas tanto gubernamentales como da Xunta, claro, se eso todo desaparece, a visibilización é menor. Por lo tanto, o que temos, digamos, outro xeito que dicía Ramón co Agadic, o mellor había que promover, claro, que non son quen para decir o que hai que facer, pero sí, desde logo, visualizarse, sexa desde o ámbito privado ou público, se non te visualizas non existes, isto é así, ninguén che vai vir ao obradoiro ou taller bueno, sí, pode ser dar o caso a mercar obra, pero para que eso, sobre todo, sexa ideas máis a longo prazo, non que sean tan curtoplacistas, dependendo dos gobernos ou etc. Entón, claro, é unha cuestión moi complexa, xa non só de infraestructura dos gobernos, dos concellos, etc., sino tamén desde o punto de vista educativo, incluso dos medios de comunicación. Eu penso tamén que nos xornais, por exemplo, as seccións de cultura son mínimas e a veces nin existen. Entonces é un pouco todo, é un conxunto que non é de agora, pero claro, con calquera crisis todo se agranda moito máis. Pero sí que igual socialmente, como decía Amaya, o tema das belas artes sempre é algo, vamos a dicir, secundario, inda que non o sexa, que logo ten moita presencia en máis ámbitos do que parece, non? Pero bueno, non me quero alargar máis. É dicir, é unha cuestión moi complexa como para tratar así en pouco tempo, pero desde logo, se non se actúa, se non se xestiona e se non hai plataformas para visibilizarnos, non vamos a existir. Entón vai ser moito máis complicado todo. Basilisa? Pois, nada, estou totalmente de acordo, xa non só visibilizarnos, senón tamén crear esa necesidade, no? De o que decía Amaya, de fomentar esa educación no contemporáneo, no que estamos traballando agora.
Vale, bueno, un pouco xa para rematar, se hai un lugar onde visibilizar a vosa obra, pois coincide xusto agora nesta tamén celebración dos 30 anos da facultade no CEGAC, non? Estades os tres presentes xunto a creo que son 30, en total sodes 30 persoas, que un pouco, bueno, é un pouco un percorrido por estes 30 anos da facultade, non? Cal é a vosa sensación ao percorrer esa facultade e atopar a vosa obra xunto a de tantos compañeiros, moitos serían compañeiros, outros non, pero bueno, con toda esa xente que foi pouco a pouco saindo da facultade, a vosa sensación a hora de percorrer esa exposición. Maya? Pois é un honor, é unha maravilla, non? De repente ver aí e decir, que guai, que bonito. Aínda que, pois iso, sempre botas en falta. Eu penso que hai moitísima xente que simplemente non está no sistema, pero que ten traballos que deberían estar á vista. O sea, hai como xente que desistiu, ¿no? Do sistema artístico, pero que realmente ten traballos interesantísimos, farían outra boa interesante exposición. Rosendo? Sí, un pouco mesmo, é dicir, aí o Ángel Cerviño foi o comisario, pois bueno, escolleu unos aos 30 que estamos aí, pero podía escoller moito, pois o que xa dixo el nalgúna entrevista, nalgún achega destas, pero o que dice a Maya tamén é moi certo, é dicir, hai xente que podría estar aí, evidentemente, outra que por circunstancias, un pouco o que estamos falando en toda esta conversa, esas dificultades intrínsecas do feito artístico de dedicarse a isto, por fan que se desista, porque sempre direi, é unha carreira de fondo en que hai que estar aí resistindo ou non, bueno, cada un ten as súas circunstancias, non? Pero por unha parte participar, bueno, retomando un pouco a pregunta, claro, sí, é unha honra, por suposto, estar aí, pero tamén ao mesmo tempo, como dicía Maya, é bonito estar aí e ao mesmo tempo a sensación de tantos alumnos que pasaron por aí, eso, o que decía ela, que bueno, porque xa desistiron ou simplemente que non diron que as circunstancias axeitadas para seguir traballando. E tamén é unha pena, non? O que falamos da visibilización, o sea, é unha actividade artística tan rica, pero ao mesmo tempo tan difícil de manter que é unha pena que hai cousas que non chegan a producirse, ou proxectos incluso que ao mellor nosos tres podemos a veces poder participar e non suceden por cantidade de cousas, pero o proxecto era inmensamente interesante, pero por circunstancias a veces hasta burocráticas ou do presuposto ou do que sexa, desaparece. Pero, bueno, hai que quedarse con algo, neste caso estamos nos aí, entre esos 30, poderían ser outros, realmente, porque ao fin e ao cabo é un criterio, pois se siguen criterios, sempre hai que seguir algún tipo de criterio a la hora de seleccionar, pero ben, bueno, non sei que máis dicir, o sea, eu me podo ir por as ramas, entonces que comente Basilisa. Nada, tamén unha honra poder compartir sala con estes artistas e co resto, o mismo, en todas as xeracións temos compañeiros e compañeiras que traballaron moitísimo, como di Rosendo, é unha carreira de fondo, hai que resistila e moitas veces pois quedanse atrás ou deixa de xerar durante certo tempo obra, compañeiros, e ao final é a visibilidade, non? Traballar día a día e, bueno, retomalo. Nada, que estou moi agradecida. Bueno, pois penso que podemos deixar aquí. O agradecido son eu de novo os tres por querer participar, por contarnos precisamente eso, as vosas sensacións, as vosas experiencias, por formar parte desta historia que cumpre 30 anos pois arredor da Facultade de Belas Artes. Moitísimas grazas aos tres, foi un placer estar con vos. Gracias. Igualmente. Gracias a vos.